somos 4, pero morreu con 2 anos. A ver, E meu irmão Suso, Suso, Marina e eu. Pero iso non era vello. Eu levo a meu irmão 10 anos. e Marina é a do medio, entón. Marina levo eu 2. Despois meu pai foi para o Brasil con 14 anos. Veuse para España no 40. Ya veu a tienda. Unha tienda que daquela daban permiso para vender de todo. Chamábamos un permiso mixto. Nos vendíamos cemento, ladrillos, ferretería, cristalería, cousas de comer, porque daquela había que todo o detalle. O arroz había que pesar e botar unhas bolsas de papel con unha paleta, chías. E despois no 41, creo que foi cando se casou. Miña nai e máis ele eran primos hermanos. Entón casouse, e eu sou no primeiro, que nací no 42. Eu empecé a traballar con meu pai con 8 ou 9 anos no comercio, e despachaba xa como os grandes, e pesar as cousas, porque aquela había que pesar de todo, a fariña, arroz, azúcar, as sopas, todo, había que pesar todo a mão. Tiñamos uns queixos de madeira, así como unha estantería, enchíase de cousas, de azúcar, de fariña, todo eso. Despois, a pesar así medio quilo, 1 quilo. E de onde lle viñan as cousas? Da estrada, moito viña da estrada, moito íbamos a Pontevedra de compras. Como tiñamos a empresa que chafeiro que vivía na nosa casa, pois non nos gustaba nada o transporte. E traíamos moitas cousas con eles. A llevar festas, pero eu apenas las collín, que eu fumo de 20 anos. Xa. E cando vin, pois, se pensaba noutra cousa, pensaba en salir adiante, porque eu vime de México e non tenía moitos cartos. Entonces, eu tiña para abrir un negocio, máis para comprar un coche, como comprei. Compraron 1430 daquela, que era o coche mellor que había en España. A boda foi das máis... Foi na Campana. 275 persoas invitadas na Campana. Porque eu vivín sempre nunha casa de prestigio, porque nós nunca nos faltou nada. Tiñamos que traballar, eso sí, de sol a sol, porque daquela había que, se cada estabas na cama, echabanche xente que viña buscar o viño ao ribeiro, e viñan en cabalos. Traíanos en pelexos, e iban hasta Perte Caldelas, a Lama, e todos esos pueblos de aí, iban buscar o viño ao ribeiro. E dormían na nosa casa. Os cabalos metíamos aí nunha corte. E había que descargar, e a darlle a cena, e a cama para o día siguiente seguir. E eles viñan camiñando. E non iban a andar día e noite camiñando, non podían. Que eran xa señores maiores. E a vida do arrieiro non hai vida como ela. A semana no carreto e o domingo na taberna. E o domingo na taberna. Eran os arrieiros, chamaban os arrieiros. Por iso hai os camiños de Maros, ven de Alvarillos, por Maros, Biariz, despois hai un no Candedo. Do Candedo hai outro camiño que vai dar a Pontevedriña, e colles hasta a Bouza, e despois había outro, pero aquela hora xa desapareceu, que iba hasta a Portela da Cruz, pero ese desapareceu agora. Eu fui para México con 21 anos. Meu pai morreu xa cando eu tiña 25 anos. A meu pai non vindo dos 20. Cando nos fui para México, non volví a ver, porque se morreu. E daquela non había como hoxe teléfono, nin desas cousas. Entón vin, e foi miña nai comigo, a Ourense, a Hacienda, que ali, entrei yo carreira de entidade, e dixen yo, mire, quero abrir un bar en Biariz, Avenida Merello número 24, tal, aí está, quanto é? Tanto. Era pouquinho daquela. Entón, despois daba as comidas.
E onde foi a escuela, Juliño? Eu, con doña Lourdes, con muller do médico. E onde era? Na casa de... Primeiro foi na casa de Claudita, onde fiz a casa Ríos. Ali foi primeiro, No cruce. no cruce. Aí iba teu tío para descanso Manuel Otero, o fillo do Claudino de Muradás, en paz descanso, que tamén morreu, Manolo de Jovina. Nós a doña Lourdes íbamos ali porque queríamos ir para estudio, entón había que facer unha carreira e había que saber algo máis que as primeiras letras. Porque Don Benito máis de doña Cristeta era de mulleres e Don Benito de homes. E doña Lourdes era todo porque era privado. Tiñas que ir, viña da Miudal, moita xente, das Santas, De Magros. de Magros, bueno, de Magros xa, que é como se foran de Viariz. Sí, tamén é un pobo moi bonito. E a vida dos arrieiros Ven camiñando polo monte, paran aquí as é moi mala de levare a noitiña deitan tarde pola maña madrugare pola maña madrugare ai la lelo, ai la lalo. Casada Fixe moitas cousas boas. Tragas unha festa á Guardia Civil. Un 12 de... unha nena como a mí Eu ia ao Campo de Compostela. O meu fuerte era che traballar e comer ben. Era todo o meu. ai la Comer sí. lelo, ai Eu la comer, lelo, algo especial. ai la Bueno, Juliño, lelo, pues ai moitas la gracias por lelo. falar un pouco comigo e contarme esas Ai la cousas tan